Os pontevedreses e pontevedresas esperan con ansias este momento. O acendido de luces levarás a cabo este xoves ás 6 da tarde na Praza da Ferraría, un acto que marcará o inicio de Nadal e que este ano traerá ademais moitas sorpresas. Haberá actuación musical a partir das 6 da tarde, agardando que se faga pois, que a luz baixe o suficiente para que despois no encendido se vexa ben, e haberá un espectáculo aéreo sorpresa. As luces de Nadal chegarán ás rúas como Josefina Ruti, Avenida de Vigo, Loureiro Crespo ou María Vitoria Moreno. E ademais o Goberno Municipal instalará este ano 4 árbores e 2 bolas gigantes. O árbore da Ferraría, que só ten unha altura de 20 metros, non de 10 metros, como que por erro colocaron inicialmente na Ferrería e que está xa instalado en Curros Enríquez. Ademais da árbore da Ferrería, hai 2 árbores máis, unha na Praza do Hospital, un árbore desas características tamén vai estar na Praza de Méndez Núñez, e no vez dunha bola, este ano hai 2 bolas. Unha bola vai estar na mesma ubicación que estivo ano pasado, no cruce entre a Rúa Peregrina Daniel de la Sota, e outra vai estar diante da Audiencia. En canto á programación, este ano haberá máis dun centenar de actividades. Entre elas destaca o Ponte Sogos, o Mundo Nadal ou a visita do apalpador e a palpadora. Como novidade, estas festas de Nadal estenderánse tamén aos barrios e a distintos centros culturais. Temos desde festas no Festival Infantil en Campañó, temos en Verducido, en Ponte Sampaio, en Cerponzóns, na Casa da Cultura de Salcedo, na Canicouba, en Estribela, no Gorbullón. O Gorbullón, decir que non é a primeira vez que ven a palpadora a Pontevedra, é a primeira vez que ven a Ferraría, porque o Gorbullón xa ven ano tras ano desde hai bastantes anos, en Monteporreiro e en Lérez. O Nadal rematará o vindeiro 5 de xaneiro coa cabalgata de Reis. Melchor, Gaspar e Baltasar percorrerán as principais rúas da cidade e farán a tradicional recepción oficial no Pazo de Mugartegui. Toda a programación destas festas podedela consultar na página web do Concello de Pontevedra.